Buenos días. Gracias, José Antonio, alcaldesa de Vilagarcía. Muchísimas gracias por la acollida que facedes os centos, os miles de homes e mulleres socialistas que dende Lugo, dende Pontevedra, dende Ourense, dende Coruña, vimos hoxe a celebrar un día de ledicia e un día de festa. Gracias, compañeiros alcaldes, que estades con nós. Gracias, compañeiros ministros, que estades con nós. Pero permitídeme que as gracias máis grandes que teño que dar lles dé a unha persoa que foi todo e que é todo e que será todo no socialismo galego. A unha persona que estuvo, está e seguirá estando no corazón de todos e cada un de nós. O noso presidente Emilio Pérez Touriño. Moitas gracias, Emilio. Moitas gracias. Compañeiras e compañeiros, hoxe é un día de festa. E un día de festa para un socialista hai que falar de política. Un día de festa para os socialistas como a nós, temos que empezar por recordar ya toda Galicia quen somos nós e que queremos nós. Somos compañeiros e compañeiras os que estades aquí e os 1.300 concelleiros que temos ao longo de toda Galicia e os máis de 100 alcaldes, e os 15.000 militantes, e os centos de miles de votantes que creen que o socialismo é unha alternativa para Galicia, somos os que estamos sempre a pé de obra cando hai que traballar por Galicia. Somos os que día a día, con orgullo, con tranquilidade, sosegados, pero sin desmayar nunca, llevamos recordando a esta sociedade que non todos somos iguales como di a dereita. Somos os que permanentemente queremos facer un exercicio diario, desde a mañá cedo hasta a noite, de demostrar que hai outro xeito de ver a vida, que hai outro xeito de ver a política e que hai outro xeito de entender o noso país. Compañeros, levamos 6 meses de goberno da dereita, 6 meses de goberno no que lle chegou a Feijó e o PP para sacar debaixo da mesa o programa e poñelo encima da mesa e empezar a golpear o desarrollo deste país. 6 meses no que a paralización é a palabra clave en toda a línea de goberno. 6 meses en que foron capaces de paralizar autovías como a da Costa da Morte, adjudicada que tiña que estar construíndose. Compañeiras e compañeiros, os da Costa da Morte que estades por aí, que diferencia de goberno a goberno. Fai 4 anos, o primeiro que fixemos foi salvar os espacios naturales da Costa da Morte e contratar unha autovía para a Costa da Morte que iba a ser a arteria que levase economía, desarrollo e empleo. O primeiro que fixeron o Partido Popular, paralizar a autovía da Costa da Morte e volver a regalarlle a unha empresa Cabo Touriñán para que o sigan destrozando. Que distintos somos, amigos, amigas, que distintos somos, alcaldesa de Vilagarcía, compañeros de Vilagarcía, cando en menos de 3 anos e medio, mentras unhos regalan o espacio natural e o destruyen, con Touriño e todos nós, compramos esa maravillosa isla de Cortegada do Parque Nacional para protexela, e compramos a isla de Sálvora, ministra, a isla de Sálvora do Parque Nacional. E mentras unhos compramos patrimonio e defendemos outro país, este país, outros regalan este país e destruyen todo o que temos diante. A crueldad máis grande, amigos e amigas, a crueldad máis grande. A crueldad máis grande
é que este nos falen de austeridade. No único que é austero este goberno é en ideas e en solidaridade. No resto é un goberno que está engañando e mentindo. Tende unha cousa clara, compañeros, e os que non estades na administración ou non seguides de cerca, vos lo digo aquí con mayúsculas. Hai máis altos cargos que nunca. Cobran máis que nunca. E traballan menos que nunca. E iso é o que consigue paralizar este país. Vendo este goberno, amigos e amigas, no único que estou de acuerdo, en parte, con Feijó, foi na reducción dos 4 conselleiros. Digo en parte porque po que fan debeu suprimir os 14, porque non fan nada útil para este país. Cada vez, amigos e amigas, cada vez que un conselleiro do goberno Feijó fai un decreto, é ou para paralizar algo ou para complicarlle a vida a alguén. Que lle pregunten os do plan de agricultura, que lle pregunten os de decreto eólico, que lle pregunten os alcaldes e os fondos de cooperación. Por eso que non temos que ter ningún complexo, compañeiros, nin hacia o noso futuro, nin do noso pasado. Cada día que pasa é máis evidente que hubo un goberno que se equivocaría en algunhas cousas, pero que nas grandes cousas que cambian un país pouco nos podemos equivocar. Un goberno como Feijó, Leire, que o único que lle interesa é a confrontación. Un goberno a que os galegos a este presidente o eliximos para que fose presidente de Galicia, o elixiron, non para que ande de monaguillo de Rajoy paseando toda España e bailando as aguas para colisionar co goberno central. Nos queremos alguien, queremos un presidente para Galicia que fale menos dos problemas de España e que fale máis dos problemas deste país. Amigos e amigas, non é boa hora para estenderse moito falando porque é hora de comer, pero permitideme que vos roube unhos poucos de minutos para pedirlle a todos os que estades aquí que temos que ser nós, con nosos alcaldes á cabeza, con Javier, con Abel, con Orozco, con Paco, con Irisarri, con Dolores. Tendes que ser vós os primeiros, Pepe Bugallo, que tendes que parar a sangría e o ensañamento con que Feijó e o goberno están atacando as políticas sociales deste país. Non podemos deixar solos os que máis necesidades teñen. Amigos e amigas, en tan solo 4 anos pasamos de que hubo libros de texto gratis para todos, e escoitade ben o que vos vou a decir, a que hai moitos pais que non lle poden comprar os libros aos seus fillos en este país, en que xa están indo os concellos, pais e nais, a pedir axudas porque non teñen diñeiro, porque, cuidado, teñen que pagar os libros o 100% dos pais que teñen que ir a comprarlos, e despois xa veremos cando lle devolven o 25%. Non poden estar equivocados todos os directores do colegio deste país. Non poden estar equivocados cando se plantan eles solos. Por eso que alcaldes, compañeiros, concelleiros, vos sodes os que tendes que defender o núcleo central, o corazón da política socialista. E pido vos expresamente que desde as concellalías de servicios sociales, que non deixedes solo a nadie, que presionemos no goberno galego, pero co mesmo tempo vos, con esa palabra máxica, clave, esencial no socialismo, que é a solidaridade, non deixedes solos os que están sendo abandonados por Feijó e por o seu modelo ultraconservador. E temos que ser nós tamén, compañeiros, os que empecemos en os nosos povos, os que vayamos por a calle, os que vayamos nos barrios urbanos e nas últimas aldeas a encender as luces e as alarmas, porque non é educación, compañeiros. Desde fai 2 meses cerraron os quirófanos pola tarde. Desde fai 2 meses non se opera polas tardes nin polas noites. Desde fai 2 meses hai centos e miles de familias que están sufrindo a súa enfermedad
en soidade e sin que nadie os apoye. E os socialistas non lle vamos a permitir, Modesto. Os socialistas vamos a estar no Parlamento, pero fai falta algo máis. Hai que estar na calle, hai que estar nos concellos, hai que estar nas parroquias e hai que decir a verdad que algúns medios ocultan. Están paralizando a sanidade pública, compañeiros. Están parando os dereitos universales, básicos deste país. E temos que ser nós, e vamos a ser nós, pueblo a pueblo, barrio a barrio, concello a concello, que lle demostremos que somos centos de miles de homes e mulleres que non vamos a pasar por eso. Cando estaban na oposición, cada vez que iban a un sitio había café para todos. Todos os dependentes galegos cobrarán en 45 días. Levan 6 meses e hai 25.000 dependentes en este país que nin están reconocidos nin lle van a pagar. Volven a estar solos. A austeridade do goberno popular non é austeridade. A austeridade do goberno popular é un ataque frontal aos dereitos universales deste país. É un ataque frontal que todos e cada un de nós, máis alá da festa que temos hoxe que fazer aquí, temos que meter no noso corazón e temos que ser axentes activos da nosa idea política. Compañeiros e compañeiras, nós non podemos permitir, do mesmo xeito que no Partido Socialista, somos respetuosos con quen fala en castelán e con quen fala en galego, nós damoslle dereito a todo o mundo que fale como queira, porque somos un país con dúas linguas oficiales. Pero non pode ser, amigos e amigas, que o principal enemigo da nosa lingua sea o presidente da Xunta de Galicia. Eso non lle vamos a permitir nunca. Nós somos galegos, nós falamos en galego e o que queira falar en castelán, respetámoslle que fale en castelán cando el queira, pero non desde o Parlamento galego, non conculcando a lei, non se pode humillar a este país. Este país xa sufriu centos de anos de humillacións, a nosa lingua xa sufriu 100 anos de marginación, e non pode ser que en pleno ano 2009 un presidente de Galicia encabece unha cruzada contra o idioma da nosa terra. Amigos e amigas, nós non só decimos o que está mal, nós temos un proxecto. Estes días oigo algún que está preocupado porque nós non temos proxecto. Nós temos un programa, nós temos un proxecto, nós temos uns estatutos donde está todo escrito. E non só criticamos, sino que sabemos que país queremos. E queremos, amigos e amigas, e hai que pregonalo con orgullo a todos os ventos deste país. Queremos un país que é moi fácil de entender, con educación pública, universal e gratuita. Eso entendeu calquera, compañeiro. E despois cada un, ademais deso, que faga o que queira. Queremos unha sanidade, amigos. Queremos unha sanidade que, como fai o noso presidente nos momentos de dificultade, non pode ser que a unión de un problema de crisis de emprego empecen a temblar os pilares. Como vamos a deixar solas as familias que, ademais de ter unha crisis, se enferman? Están engrosando listas de espera, están vendo quirófanos pechados. É moi fácil, compañeiros. Unha sanidade pública, universal e gratuita. E o demais son contos que non lle podemos pasar a nadie. E queremos unha dependencia, amigos, que nunha sociedade donde todos lo estamos pasando mal, donde todos lo estamos pasando mal, acordade por sempre de que hai algúns que o están pasando máis mal que todos. E son as familias que teñen dependientes na súa casa. Son as familias que teñen xente con graves deficiencias de salud. E aí temos que facer un esforzo en tempos de dificultad. E ser os socialistas, dicimos que se sempre fixo falta unha lei de dependencia, en momentos de crisis é cando máis falta fai esa axuda. Compañeiros, eu creo que é o momento, e todos vós
estáde vivindo como a min desde o interior do partido, que estamos buscando unha nova estrutura política, unha estrutura provincial. Eu desde aquí solo vos quero decir que creo firmemente nas estruturas provinciales, que teñen que ser elementos para afondar no contacto cos ciudadanos, para darlle oportunidades aos homes e mulleres deste país e deste partido a estar nos elementos de dirección. E vos pido a todos, e me pido a min mismo, e vos pido a vos mismos, que non nos distraiga nadie, que non nos despiste nadie. Temos que traballar para defender os intereses dos ciudadanos. Temos que organizarnos mellor para defender os intereses dos ciudadanos. E iso vamos a facelo desde unha estrutura política que vamos a construir con democracia, con garantías, con calidade. Compañeros e compañeras, eu quero rematar. Hoxe damos un golpe de salida ao novo curso político. Pero non olvidedes que a salida de hoxe, que estamos arrancando, solo ten un punto onde pon meta. A meta é volver a gobernar este país. A meta é volver a gobernar para seguir transformando este país. A meta é un país que teña un desenvolvemento sostible, equilibrado, con comunicacións que nos igualan, con políticas sociales que nos dan dereitos e compartindo solidariamente un proyecto entre unos e outros. Por eso que eu creo que a todos, particularmente os que máis presencia pública tendes, ministros, alcaldes, alcaldesas, presidentes de diputación, nos facedes moita falta. Nos fai falta que seades os estandartes visibles de unha Galicia distinta. E de acordo todos e traballando todos xuntos, vamos a conseguir o que estuvo por un puñado de votos e volve estar a un puñado de votos. Compañeros e compañeros, alcaldes, concelleiros, cada día que pasa estamos máis cerca de gobernar en máis concellos. Estamos máis cerca de consolidar maiorías. Por qué? Porque os ciudadanos ven que a receta Feijóo non funciona. Porque os ciudadanos ven que o PP non ten solucións. Porque os ciudadanos ven que todo o que dixeron en pre-campaña era mentira e cando chegaron fixeron xusto o contrario. Non pode pagar a crisis os pares e nais dos alumnos, nin os enfermos, nin os dependientes, nin os parados. A crisis ten a que pagar aquel que máis recursos ten. Por eso que Leire, adiante, a subirlle a eles os que poden pagar e non sacarlle o que non ten con que pagar. Esas son as grandes diferencias entre un partido e outro partido. Compañeros, represento hoxe aquí a moitos socialistas, a todos os socialistas, a unha executiva que está traballando con ilusión, con ganas, con dificultades, pero que non nos vai a temblar a mão para levar este país onde nunca debeu deixar de estar. Vos pido apoio, vos pido axuda, como militantes, como secretarios, como concelleiros, como alcaldes, como ministros. Galicia nos necesita a todos xuntos. Galicia necesita que todos llenemos ese impulso e que vexan todos os galegos que en vez de facer política de confrontación nos queremos política para gobernar este país. E pido desde aquí ao presidente da Xunta Feijóo menos vanidade, menos chulería, máis acordos e máis traballo para sacar adiante este país. Non fai falta. Non fai falta, compañeros, que o presidente ande paseando a cresta todo o día dicindo que sabe moito. Fai falta un presidente que este con aqueles que máis necesidade teñen de política con mayúsculas. Por eso que, compañeira Leire, o que diga o PP, nin caso. O que faga o PP, nin caso. Quen ten que arreglar este país somos nós. En Madrid, como estades facendo, en Madrid, como estás facendo, Leire, ti, o compañero Pepe Blanco, os compañeros ministros e os alcaldes que son os que están tirando das obras da economía de Galicia. Por eso que sabes o que pasa, os do PP falan moito e fan pouco. E nos, ao mellor, pasounos
que fixemos moito, falamos pouco. E entre todos, temos que ser capaces de sacar adiante este país e construílo. Amigos e amigas, solo vos quero pedir que manteñades a ilusión, que manteñamos as ganas, que xuntos non hai quen nos pare, que vamos a cambiar este país, que vamos a ganar alcaldías, e que o máis importante, que todo eso solo depende de nós e do noso traballo. Ánimo e boa festa!